Síntome, emoción é o tópico e o que o esperable, digamos, non só iso, sino tamén pois orgulloso, feliz e realizado, se queremos usar esa palabra, porque de alguma maneira pois valora un traballo longo, escuro, calado, recóndito tamén, pero constante, alrededor dunha idea abstracta e algo que solo se pode valorar pois nestes términos, cun premio, cun recoñecemento, e foi o que aconteceu. Por lo tanto, feliz, emocionado tamén, non hasta o punto de chorar, pero bueno, sí, moi feliz. A obra é un relato que se pode catalogar no xénero da aventura, a novela de aventura, que ten un comezo pois convencional, repetido na literatura, un grupo de exploradores que se internan nunha selva en busca dun restos arqueolóxicos que deben encontrar, pero que, en principio, que sería o que daría de si únicamente como unha historia que ten que ver co home e a muller que se sente pois nun mundo non civilizado, lonxe do paraguas protector da civilización, un mundo inhóspito, hostil moitas veces, pero ao mesmo tempo fermosísimo, pois o que sería simplemente esa aventura acaba derivando en un relato de intriga, de carácter casi policial, non chega, non hai policías de por medio, pero si hai violencia, investigación, de certa maneira, e que ten incluso nun momento pois uns presencia de elementos que xa difícil de catalogar, pero por decirlo de alguma maneira, próximos ao misticismo, próximos ao delirio cósmico ou á fantasía, e para mí ten digamos proximidade a Lovecraft. Vou falar con palabras de outros, acaban de comentar os membros do xurado cos que dialogamos unha vez rematado o acto, que sobre todo os máis novos, despois de toda a obra está destinada en principio, non, ao lector máis de idade e juvenil, que lles chamou moito a atención a presenza de unha población indíxena, unha extraña, con as características moi peculiares, que os protagonistas da obra acaban nomeando dunha maneira casi divertida, cómica, como pasmóns, porque teñen ese aspecto totalmente, e que están pintados, están retratados como esos seres extraños, melancólicos, lonxe da realidade, unha civilización endóxena completamente, forma parte xa do transcurso da obra, así que tampouco contamos máis. Destacaría iso, quizáis. Sendo sincero, con sinceridade plena, non, para mí non supón un cambio brusco, supuxo en tempos algún outro premio lá no inicio. Eu creo que nesta altura o que podo facer na literatura é vou dicir rutineiro, no sentido en que realmente para min, este é unha sinceridade absoluta, nin os premios, nin o número de publicacións, etc., non cambiaron a miña trayectoria, non supuxeron en ningún momento un despegue de ningún tipo, non quero usar a palabra gloria, porque é excesiva, pero nada parecido a iso. Hai unha liña permanente, constante, e penso que si continuo escribindo, si continuo produciendo obras neste ámbito, non vai variar. Eso é o que penso con sinceridade total.